Non houbo sorpresas e finalmente Xosé Lois Piñeiro volverá a encabezar por cuarta vez a lista de Nós Pobranas municipais de maio. É moito tempo para unha persoa ocupar ese cargo. Realmente moitas veces planteseime non seguir, non, porque trouxe moito tempo da familia, moito traballo, etc. Pero este mandato complicado, co COVID e o primeiro que tivemos, penso que merecemos Nós Pobra encabezar un goberno e eu como alcalde repetir para poder encabezar un goberno estable desde o primeiro momento, se xa con maioría absoluta ou con pactos estables do primeiro momento, e ter unha candidatura para un mandato tranquilo, onde poder realmente desenvolver todo o noso proxecto 100%. A súa elección seguiu o mesmo procedemento que nas anteriores ocasións, no que todos os membros da Asemblea son elixibles. En primeira volta, vótase a dous candidatos, un home e unha muller. Foron Xosé Lois Piñeiro e Estefanía Ramos, quen renunciou a encabezar a lista, evitando así unha segunda volta. Neste caso, as dúas persoas elexidas na primeira votación foron Xosé Lois, con 25 votos, e Estefanía, Fani, con 21. Tras Piñeiro e Ramos, ocuparán o terceiro e cuarto posto da lista José Carlos Vidal e Vicente Vázquez. O resto da candidatura e do programa presentarase nun acto previsto para o 15 de abril. Mentres tanto, a agrupación traballa no deseño dun programa serio e ambicioso, para o que está inmerso nunha rolda de asembleas veciñais e reunións sectoriais cos distintos axentes socioeconómicos do municipio. Ademais das asembleas veciñais, tamén vamos a facer unhas reunións sectoriais para tamén poder falar de que necesidades teñen, a parte de que, bueno, moitas delas xa as coñecemos porque levamos 8 anos tendo un trato estreito con eles, pois queremos saber que visión de futuro teñen eles tamén pois dentro do seu sector. Comezamos o pasado luns con deportes, teremos a vindeira reunión será o luns día 6 de marzo co sector do mar, e así pois iremos tendo pois distintas reunións cos sectores pois do noso concello.